En Radio Voz, con outra voz, con Félix Jorquera. Seguimos adiante con outra voz. Seguramente moitos viron estes días ao entrar nun establecemento comercial un cartaz que pon aquí tamén se fala galego. Esta iniciativa parte dun instituto da Coruña, do Rafael Dieste. E o profesor Alberto Pombo, o noso convidado, profesor de literatura galega neste instituto e un dos promotores desta iniciativa. Alberto, que tal? Bo día. Hola, moi bo día, encantado de saudarvos. En toda Galicia agora mesmo temos lo que é comercial, ¿no? Que teñen ese cartel na porta, ese lema, esa frase moi potente e chamativa. De onde nace isto? Bueno, pues buscamos a historia desta campaña que ten xa meses e da que, digamos, a comunidade, neste caso de estudantes, está moi involucrada, non? Pois isto é unha revolución, isto é algo que xa envolve efectivamente 200 centros de ensino, pero que nace das aulas de literatura galega do IE Rafael Dieste, onde encontrou o apoio da comunidade educativa e, por suposto, dos escolares, que sumaron forza para sair fora dos muros e ir visitando, como anunciabas, negocio por negocio, tamén coa axuda agora de alumnos de outros centros de toda Galiza. Estimamos que se chegará a uns 50.000 cartaces, o que é algo que ni siquiera as institucións tenían capacidade de facer. Sí, por suposto, de imprimir moitos máis, mas non de visitar cada negocio porta por porta nunha campaña de seducción, de traballo activo da mocidade, onde exercen como técnicos e técnicas de dinamización da lingua galega. Pois ti o resumiches perfectamente. Técnicos de dinamización da lingua galego, embaixadores do noso idioma. Como está a ser a receptividade deses comercios en liñas xerais cando chegan os alumnos propoñéndolles que poñan ese cartel no seu escaparate? Pois o certo é que absolutamente positiva. No curso pasado, xusto ao final, fixemos unha experiencia piloto antes de convertilo nunha campaña con dimensión de país, dimensión nacional, e non houbo, en ningún caso dos 500 establecementos que fomos, ningunha resposta negativa. Só houbo dúas, que foi que pasásemos noutro momento cando estaba a persoa encargada. Polo tanto, viuse que nos negocios pois hai o mismo orgullo e é unha forma de comunicación habitual en todos eles, non? De persoas que falamos galego e, por suposto, se sumaron. E todo isto ratificouse este ano, onde, xa digo, hai millares de persoas participando e de negocios que se suman, e sumouse aínda pois a través de clubes deportivos de primeiro nivel, de primeira división, de diferentes deportes, que anunciaron públicamente, que crearon contido audiovisual e que están pois sumados tamén á campaña de Aquí tamén se fala galego. Celta Deportivo, algúns deses equipos que tamén apoian esta campaña, non, Alberto? E aínda outros, porque tamén temos no campo do baloncesto na ACB, temos, por exemplo, o Obradoiro, o Breogán, temos no balonmán o Balonmán Cangas, temos no voleibol ao Arenal MB, son todo equipos de primeira categoría, non? E que non simplemente dixeron aquí tamén se fala galego, sino que de forma activa, penso, por exemplo, na primeira acción, o Deportivo da Coruña creou unha serie de vídeos cos futbolistas e ratificou públicamente e diante de 22.000 persoas que asistiron a un encontro o seu compromiso coa campaña. Do mesmo xeito, o Racing de Ferrol, o Celta de Vigo, o Lugo, etcétera, crearon vídeos nas súas redes sociais cos futbolistas manifestando que ali tamén se fala galego, alén de outras actividades que se irán anunciando pouco a pouco e que tamén teñen que ver cos equipos deportivos. O sinxelo da súa mensaxe e o seu éxito, Alberto? Pois supoño que en parte sí, porque é unha campaña amable, é unha campaña feliz, que simplemente ratifica pois unha realidade, que aquí, na Galiza, falamos galego. Entón, hai unha mostra de orgullo e de dignidade e de dignificación e de apoio a unha forma de entender o mundo, unha cultura, unha identidade, que manifestar que, efectivamente, ali tamén se fala galego. E no noso caso, hai exemplos ben simpáticos, ben divertidos, ben entrañables, como que, pois, o noso centro está na Agra do Orzán. Agra do Orzán é o barrio de Coruña que recibe máis migración. O noso propio instituto ten un 35% de alumnado migrante. Esas familias teñen negocios. Hai moitas veces que eses pais dos nosos alumnos están nun proceso de adquisición de lingua, é dicir, que nin siquiera dominan nin o galego, nin tampouco o español. E nos seus negocios pon aquí tamén se fala galego. E pon aquí tamén se fala galego porque a súa clientela, entre que tamén estamos pois as persoas que formamos a comunidade educativa do IE Rafael Dieste, falamos galego neses establecementos como unha forma máis de naturalidade e de convivencia.
Racha moitos estereotipos esta campaña, pois por exemplo que a xente moza non se involucra, que os negocios pois tira máis para o castelán porque entenden que abre máis portas pois aos ingresos, vaya, a súa rentabilidade económica, ou mesmo que a Coruña é unha cidade onde non hai presencia do galego. Creo que rachan moitos estereotipos. Falo da Coruña porque nace precisamente na cidade de Herculín esta campaña. Claro, definíalo ti moi ben, ao final son estereotipos. Por exemplo, que naza da Coruña é significativo tamén. O alumnado é coñecedor dos estereotipos que hai respecto do noso uso de lingua na cidade, mas ao mesmo tempo decía, isto nace nunhas aulas de literatura. Nunhas aulas de literatura onde a rapazada descubre que a Academia se funda na Coruña, que as Irmandades da Fala se fundan na Coruña, que a Cova Céltica está na Coruña, o que rompe un pouco non coa cosmovisión que se pretende dar probablemente dunha forma moi interesada dunha suposta Coruña que non fala galego. Despois, a participación do alumnado tamén está marcada nas cifras que acabamos de dar, non? Son 25.000 rapaces traballando activamente en todo isto. Entón hai forza, hai estímulo, hai vontade de facer traballo de base e de mudar a realidade. Nós, por outra parte, non somos alleos a que existe unha lingua de prestixio estendida pois non só entre os negocios, entre as familias e a veces entre o propio alumnado, e o que facemos é dotar de espazos de contido e de prestixio, porque aquí tamén se fala galego, é algo que amplía exclusivamente en exclusivo a campaña de dinamización de cartéis, creando material audiovisuais, contactos con referentes, etc. E aí o galego tórnase como unha oportunidade. Déxame poñer só un exemplo, que nós temos moito alumnado que incluso está exento de galego, é dicir, que non ten nin por que avaliarse da materia porque teñen un proceso de adquisición de 2 anos, non? Para integrarse. Outro día unha das nosas alumnas, Giuliani ou Oliezer, ambos nacidos no Caribe venezolano, manifestaban diante dos medios de comunicación, non? En entrevistas que llevan facendo, pois xente como a ti, xenerosamente, que eles mesmos na casa comezan a falar galego e comezan como un acto de amor cara ás familias porque están fartas desa pregunta, desa sentencia incómoda de háblales castellano que son de fuera, cando son xente que están construindo o seu día a día, a súa realidade aquí connosco e, por tanto, son de aquí. Entón, para eles o galego revélase como unha oportunidade de asumir unha cultura, de formar parte de nós e a recepción por parte das familias é unha cousa absolutamente emotiva e entrañable porque sinten que está vendo unha transformación nas que os seus fillos tamén forman parte e que de alguma maneira tamén os axuda a eles a se integrar nesta cultura. Pódese decir máis alto, pero non máis claro. Alberto, unha reflexión magnífica da realidade lingüística e de como inputs positivos favorecen a integración e a penetración da nosa lingua propia do galego. Estános a escoitar en toda Galicia, dende a Mariña, Talimia, alguén que quera coñecer máis da vosa campaña, ou mesmo centros educativos que queren poñerse en contacto con vosco para partillar esta idea, como poden facelo? Pois poden facelo a través das nosas redes sociais ou incluso da nosa página web. Nas redes sociais o teñen que buscar, aquí tamén se fala, tanto en Instagram, como en TikTok, como en YouTube, ou mesmo no Spotify. Mais tamén temos unha página web que aquí tamén se fala.gal. Quen desexe participar ou sumarse e os teus ouvintes de toda Galiza seguramente estarán moita xente dicindo eu tamén formo parte diso, ou o meu fillo tamén está nesa campaña, pois teñen esas redes abertas para se comunicar con nós e descubrir tamén o resto do traballo que estamos facendo, programacións musicais, agudos de Viggo Mortensen e outros referentes, etc. Pois unha excelente iniciativa que partiu do Instituto Coruñés Rafael Dieste. O Alberto Pombo, noso convidado, é profesor precisamente de galego do mesmo. Só quero despedirme dicindo, Alberto, que con outra voz de Radio Voz tamén fala galego. Moi ben, pois aquí tamén se fala galego. Moitas grazas, ata a ocasión. Grazas a vos. Nobre armoniosa, fala de Breogán, fala boa de Fortes e Gran.